O BNG alerta do colapso da atención primaria en Galicia. Esta mañá a súa voceira nacional trasladouse até o Centro de Saúde de Raxón, no concello de Poio, un ambulatorio que asegurou é exemplo do colapso da sanidade pública galega. Dende principios de xullo permanece aberto, pero sen médico, polas vacacións do facultativo. Temos neste momento edificios onde unha persoa pode entrar, pero paradoxos da vida, pois un centro sanitario sin médicos e médicas. Como é posible? É todo un símbolo do que está pasando na sanidade pública do noso país, onde claramente o Partido Popular ten un programa de desmantelamento e privatización da sanidade pública. Ana Pontón reclamou á Xunta un plan de choque para evitar esta situación da atención primaria. Segundo a nacionalista, a sanidade precisaría dunha chega de 200 millóns de euros para contratar máis persoal e ampliar carteira de servizos. E é falso que falten personal médico. O que pasa é que o personal non atura as condicións de precariedade que neste momento ten o sistema sanitario público. O BNG demanda tamén que por lei se establezan os recursos a destinar á atención primaria. Segundo Pontón, é precisa unha reforma da Lei Galega de Saúde para que o 25% de todos os cartos destinados á sanidade sexan para os centros de saúde. Creemos que é importante salvagardar a atención primaria porque o corazón do sistema sanitario público é a garantía que ten a cidadanía de ter unha atención directa e un seguimento das súas necesidades sanitarias, e esta para nós é unha proposta importante. Pontón defende tamén que a situación actual é froito de anos de recortes e privatizacións que se viu empeorada pola mala xestión da carga asistencial durante a pandemia. E o máximo responsable do que está pasando neste momento na sanidade pública é o Partido Popular. Levamos vendo como nos últimos anos se estuvo recortando e se estuvo deteriorando o sistema sanitario público para conducilo á situación que temos neste momento. É evidente que o que está pasando non é froito da casualidade. Segundo o BNG, Galicia está a cola de todo o Estado en investimento sanitario, con 47 millóns de euros menos para a atención primaria que en 2009.